Hola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. No vídeo de hoxe vamos a volver a falar sobre impresoras e punteiros 3D, pero desta volta non toca falar sobre o PLA, senón que vamos a falar sobre un material chamado PET. E para iso contamos coa colaboración de Carlos da Silva, que nos vai explicar que é o PET e as súas aplicacións. Ademais, vamos poder probar eses punteiros que está a facer. Hola Carlos, moitas gracias por recibirme na túa casa. Contame, que é o PET? Vale, antes de nada agradecerte a ti que me invitaras a realizar este vídeo. E bueno, o PET é un copoliéster, polietileno tereftalato glicol, é un plástico que ten unhas propiedades moi boas en canto a resistir humedade, a canto a resistir temperatura. E bueno, estou experimentando con él porque ten unha densidade moi parecida á das madeiras duras, como o granadillo, o guayacán. E nada, a ver que resultado dá. Que características ten o PET? O PET compórtase genial en canto a resistencia. É un plástico moi resistente. Vale, resiste químicos, resiste calor, resiste os rayos ultravioleta, non amarillea nin perdo color como os xoguetes vellos que eran de ABS e outros plásticos así. E bueno, ao ter a dureza similar ás madeiras, pois decidime a probar con el. Falas das madeiras, gustaríame saber que ventaxas e desventaxas ten con respecto a unha madeira. Vale, os problemas que temos ca madeira normalmente son a humidade e a temperatura. Sobre todo a hora de ter unha estabilidade cando estás tocando, ou cando cambias de ir a tocar a un sitio a outro e hai outra temperatura distinta, os que tocamos sempre sufrimos ese tipo de problemas. Aquí non, aquí terías unha estabilidade bastante máis grande. O sea, en canto a humidade non vai a afectarlle prácticamente, eu creo que o podemos meter en auga, sacar, tocar e quedaría igual. E en canto ás variacións de temperatura, como ben sabemos, o buxo adáptase moi rápido á temperatura, no que hai frío, enfría rápido, no que hai calor, quenta rápido. Isto non, isto ten outro tipo de estabilidade que, bueno, a ver que resultado dá. Bueno, estaba falando antes que estás en probas con él. Contame, como che deu por traballar este material? Bueno, eu o descubrí realizando pezas para outras máquinas. As pezas que ves nas impresoras que fan están feitas en PET, porque era un material moi resistente, limpo. Antes había outros plásticos, aparte do PLA, como ABS, o polipropileno, son plásticos moi difíciles de traballar á hora de imprimir, vale? Teñen que ter unhas características determinadas. E o ABS, que é acrilonito, butadieno, estireno, o butadieno solta gases venenosos cando tal, e bueno, non é divertido estar traballando, non? E intoxicando outra vez. E o PET, bueno, eliminaba todas esas características, ten unha forma de impresión moi parecida ao PLA, calquer impresora o pode imprimir, e chamou-me a atención que a densidade era moi similar a do granadillo, entón, bueno, pois decidime a probar. Este, digamos, non é o teu traballo oficial, te dedicaste máis ben a preparar impresoras e facer prototipos. Contame, algún día te has pensado poñer a venta este punteiro, xa tes a venta? Coméntame un pouquinho. No, ahora mismo está en fase de prototipo. Farei varios con diferentes calibres, diferentes formas de... Porque aquí se fabrica, ti escolles todo. O sea, eu diseño no ordenador, pero despois podo escoller a cantidade de relleno que levaría o punteiro por dentro. O sea, non ten por que ser macizo. Vale, igual faz algunha prova con algún tipo de relleno interior que resulta que tes outras características que non tes sendo macizo e che gustan máis ou menos. Entón, ahora mismo está en fase de prova. Probarei moito, non terei só a miña opinión, non? Intentarei contar ca opinión de xente que toca, que sería o lógico. Pois igual, si acaba resultando, pois sí, pondríanse a venta, non tería problema. Xa para rematar, simplemente vamos mostrar no que andas a traballando con respecto ás outras pezas das gaitas, que é, por exemplo, a copa dunha ronqueta que pode ser personalizable. Sí, a ver, a parte máis complicada é o punteiro, vale, sobre todo, home,
todas son complicadas, pero a hora de fabricar sería moito máis delicado e máis preciso o punteiro que nestas, non? Sobre todo na impresión 3D é máis preocupante. Vale, aquí temos unha copa de ronqueta, tamén está feita en PET. O diseño que no que me baso a hora de imprimiras, fíjome moito en que sea imprimible sin problemas. O sea, que non esta copa se imprimiría así, vale, e iría subindo as capas hacia arriba, e claro, ti no momento en que tes voladizos moi grandes, o plástico descólgase, si non necesitaría material de soporte. Entón, estás invertindo máis plástico, máis tempo, non che vai quedar máis bonita. Entón, no traballo de diseño, estoume fijando moito que, aparte de que ser imprimible, claro, sea bonito, porque ao final buscas unha estética, non? Eu estou acostumbrado a facer máquinas, e unha máquina, pois, bueno, que sea bonita ou non, mentras traballe ben, igual. Pero nunha gaita, pois, bueno, a todos nos gusta ter unha gaita que luza, non? E tal. E ahora mismo, bueno, estou probando a facerlle, o sea, non só simplemente a gaita, sino a xogar facendo anillas que se poden pegar e personalizar, ou si rompen, pois sustituílas sin ter que sustituir a pezanteira. Fijándonos un pouco na forma de construción dunha gaita normal, o sea, unha gaita de madeira, pero levando aquí. Aparte, o sea, a forma de fabricar e o tipo de plástico tens que adaptarte a él. O sea, eu non podo replicar exactamente unha gaita de madeira porque non me vai a funcionar. Xa o teño probado con flautas, whistles. Entón, tens que adaptarte ao material que vas a usar, vale? Porque non todos resultan igual, como tampouco igual un whistle de aluminio a un de madeira, ou nese tipo de cousas, bueno, tamén ten bastante chollo. Probablemente o que máis leva. E ata aquí o vídeo de hoxe. Se che gusta, dalle o like, visita nosas redes sociais, visita a nosa páxina web e, como sempre, vémonos no próximo vídeo.